Señoras y señores, muy buenas noches. Bienvenidos a Galicia Opina. El Partido Socialista de Galicia se encamina hacia el Congreso, que en el mes de septiembre deberá elegir a un nuevo secretario general. Dentro de unos días, el Comité Federal del PSOE será quien decida cuáles son las reglas del juego de esa elección. Como ustedes bien saben ya, por el momento solo hay dos candidatos oficialmente: José Ramón Gómez Besteiro, el presidente de la Diputación de Lugo, y Manuel Vázquez, alcalde de Ailla, que precisamente estuvo en esta mesa la semana pasada. Esta noche está con nosotros, nos acompaña el que podría ser el tercer candidato, el portavoz de Novo Socialismo, Iván Puentes. Muy buenas noches, bienvenidos. Muy buenas noches, muchas gracias. Con nosotros están también compartiendo esta mesa de entrevista 5 nombres propios del periodismo gallego. Está en primer lugar la periodista y colaboradora de este programa, María Méndez. ¿Cómo estás, María? Buenas noches. Estupendo, en verano muy bien, gracias, Carla. Ya no pasa frío, la pobre. A su lado, el director del semanario digital Lunes a Viernes, Alfonso Ribeiro. ¿Qué tal, Alfonso? ¿Cómo estás? Buenas noches. Bienvenido. En el otro extremo de la mesa, la delegada de la agencia EFE en Galicia, Ana Martínez. Buenas noches, Ana. Hola, bienvenida. Buenas noches. A su lado, el periodista y comentarista político Luis Bellamor. ¿Qué tal, Luis? Hola, buenas noches. Y finalmente, nuestro colaborador, periodista, escritor, Jacinto Ruiz. ¿Cómo estás, Jacinto? Muy bien, bienvenido. gracias. Buenas noches a todos. Señor Puentes, lleva usted en el Partido Socialista mucho tiempo, a pesar de su evidente juventud. Ha sido alcalde de Fene hasta hace poco, hasta las pasadas elecciones municipales. Ahora lidera usted el movimiento Novo Socialismo, es un movimiento interno al Partido Socialista de Galicia, de algunos o de muchos, no sé cuántos realmente, ya nos lo dirá, militantes del Partido Socialista que pretenden renovar en caras y en proyecto a su partido. De todas maneras, a veces nos da la impresión de que se habla más de renovación de caras, de nombres, que de proyecto realmente político. ¿Cuál sería la aportación de Novo Socialismo? ¿Cuál es su receta para recuperar el electorado perdido? Bueno, é difícil condensala porque efectivamente nos temos tamén esa sensación de que moitas veces caemos no erro de falar únicamente de persoas, non? Que as persoas creemos que tamén as hai que renovar, non? E cando un de verdade fai un cambio, hai xente coa que hai que seguir contando, pero hai xente que tamén ten que dar un paso atrás e, bueno, de desempeñar outro tipo de tarefas, senón na primeira liña do partido. Pero o fundamental neste momento, nos entendemos que efectivamente é a renovación de proxecto e a renovación de ideas, non? Nos partimos dunha análise básica que creemos que o Partido Socialista tivo un problema importante nas últimas eleccións de conexión co seu electorado, é dicir, o Partido Socialista non foi visualizado polos cidadáns deste país como unha alternativa de goberno ao Partido Popular e nin como unha solución aos seus problemas, á situación de crise fundamentalmente na que está vivindo a maioría da poboación, non? Eso quero decir que non fomos quen, ou que non foi quen o partido, de construir un proxecto que efectivamente conectase con eses desexos da cidadanía, non? Por lo tanto, o fundamental é armar ese novo proxecto político, insisto, con novas caras, pero armar ese proxecto político, con moitos aspectos, con moitas vertientes e con moitísimas derivadas, pero os ingredientes fundamentais non sempre falamos de dous, non? Por unha parte, o galeguismo entendido non como un nacionalismo, sino o galeguismo entendido simplemente como un proxecto político identificado con esta terra e un proxecto político no que os cidadáns atopen a defensa dos intereses dos sectores estratégicos deste país, económicos, sociais, en definitiva, dos intereses de Galicia. Nos vivimos en moitas ocasións, e creo que estaremos todos de acordo, como o electorado veu a outras forzas políticas máis identificadas con Galicia ou máis defensoras dos intereses de Galicia do que veu o propio Partido Socialista. Eu creo que incluso en algún momento o propio PP de Manuel Fraga, non? Nos tempos nos que Fraga era presidente. Por lo tanto, primeiro ingrediente eso, segundo ingrediente fundamental, o que nos chamamos a esquerda, non? Eu non creo que o Partido Socialista teña
ser máis de esquerdas, ou que o Partido Socialista teña que virar á esquerda, porque o Partido Socialista son os seus militantes e os seus militantes teñen a súa ideoloxía clarísima, que é unha ideoloxía identificada coa socialdemocracia tradicional, non? Pero sí que é certo que esa ideoloxía que teñen os militantes non se ten traducido en moitas ocasións no discurso político dos seus dirixentes, nin no proxecto político que os seus dirixentes lle ofertan á cidadanía, non? Polo tanto, creo que hai cuestións como é a redistribución da riqueza, como é a reforma fiscal, como son os dereitos e liberdades fundamentais dos cidadáns deste país, aos que o Partido Socialista non pode renunciar, ten que facer bandeira deles e ten que construir un proxecto en torno a eses pilares fundamentais. Me llama la atención un poco eso porque, de alguna manera, ese ha sido el discurso de Rubalcaba y no le ha ido muy bien, ¿no? Bueno, porque eu creo que tamén hai un problema de credibilidade, non? Evidentemente, por eso tamén insisto que ademais da renovación e da rexeneración de proxecto é tamén fundamental a das caras e a das persoas, non? Porque eu creo que é difícil, e seguro que moitos coincidiremos en que o Partido Socialista nos últimos anos do goberno de Zapatero ten tomado decisións difíciles de entender para os votantes e difíciles de entender para os militantes do Partido Socialista tamén, non? Por lo tanto, é difícil que quen puxo cara a esas decisións e quen en definitiva era un dos máximos expoñentes desas decisións, hoxe diga que quere facer o contrario, non? Bueno, eu creo que Rubalcaba é das mentes máis brillantes que ten o Partido Socialista e é das persoas máis cualificadas que o Partido Socialista ten e tivo ao longo da súa historia. Ahora, é o momento político de Rubalcaba? Eu creo que non. Tampouco de Pachi? Evidentemente, eu creo que tampouco, non? Pachi Vázquez tivo a súa oportunidade, se presentou unhas eleccións, o Partido Socialista tivo un dos seus peores resultados en Galicia, xa marxe da cuestión estatal, non? En Galicia, por primeira vez en 30 anos, baixamos dos 300.000 votos, non? Perdemos prácticamente a metade dos apoios que tiñamos con Emilio Pérez Touriño hai 4 anos. Eu creo que a cidadanía galega deu unha mensaxe clara, non? E poderíamos engañarnos pensando en que todo é culpa de Rubalcaba e todo é culpa da situación na que está o Partido Socialista a nivel estatal, non? Pero eu e moitos compañeiros do Partido Socialista fixemos campaña na rúa, a xente coñecía a Pachi Vázquez, a xente decía, moita xente que con todo o respeto do mundo, pero non lle gustaba o proxecto que encabezaba e non lle inspiraba a confianza suficiente para ser presidente do goberno. Creo que os cidadáns falaron e que é o momento de que o Partido Socialista pase páxina. En todo caso, por riba de que Pachi Vázquez continúe ou non, que isto é a miña impresión, é a miña opinión simplemente, o que debe facer o Partido Socialista é facer un congreso dunha vez por todas para que os militantes falen e decidan si queren que Pachi continúa, si finalmente Pachi Vázquez se presenta ou si non. Bueno, queda el verano para ese congreso, ¿no? Quedan 3 meses. ¿Usted ya está decidido a presentarse o no como candidato? ¿Qué espera? Primeiro, espero que queden 3 meses nada máis para celebrar ese congreso, porque eu xa vivín, e os demais militantes do partido vivimos xa 3 aprazamentos consecutivos desa data do congreso, non? Espero que esta seña definitiva. ¿Que usted tiene sospechas de que puede que non sea la buena? Eu non as teño todas comigo, pero non porque teña ningún dato, sino porque ao final a credibilidade de un vai tamén nos feitos, non? Eu vin como había unhas eleccións autonómicas en outubro do ano pasado, o resultado electoral foi o que foi, se dixo públicamente que iba a haber un comité nacional no mes de xaneiro para convocar ese congreso, non houve comité nacional, foi finalmente no mes de marzo se convocou unhas primarias e un comité nacional que teníamos que estar, un congreso que teníamos que estar celebrando agora neste mes de xuño e de xullo, tampouco se celebrou e se celebrou un último comité nacional na primavera para decir que sí que íbamos a facer en setembro. A todo isto, todo supeditado ao que o Comité Federal, e ao que o Comité Federal do PSOE decida o sábado que ven sobre a aprobación ou non dese regulamento que aprobou o Partido Socialista de Galicia. Por lo tanto, digamos, non sei se vai ser ou non, pero eu non poñería as más no lume porque fora a ser en setembro. E usted que está esperando eso para decidirse? Non, nos estamos esperando a dúas cuestións, non? Primeiro, evidentemente, a saber cal é o proceso, non? Porque é moi pouco formal realmente como se ten producido hasta agora, non? Saber se vai haber primarias ou non vai haber primarias e saber cando se vai a celebrar ese congreso con que regulamento, polo tanto, a partir de aí podemos falar de candidaturas. E en segundo lugar, e o máis importante polo cal nós todavía non lanzamos unha candidatura, é porque de verdade creemos que hai que facer as cousas de outro xeito, é dicir, se decimos que o importante non é o debate de personas, que o importante é o de ideas, dificilmente, ou decimos que o Partido Socialista ten que mellorar democráticamente, que las ideas las llevan a cabo, las ejecutan las personas. Efectivamente, pero si decimos que a partir de agora os militantes teñen que contar, que hai que facer un partido máis democrático, máis participativo,
mal empezaríamos se fixéramos o de sempre, que lanzara un candidato e decirle aos demais, agora súmense a esta candidatura se vostés, que nos, o que estamos facendo é, fixemos un manifesto, hai máis de 300 compañeros e compañeras do Partido Socialista de Galicia que asinaron ese manifesto, estamos facendo o segundo paso, que é sair, reunirnos cos compañeros por toda Galicia, visitar todas as comarcas, falar con todos aqueles militantes que se queran achegar ás nosas xuntanzas, recollendo as ideas que les nos aportan para configurar ese proxecto, e unha vez que teñamos eso configurado, nos volveremos a falar cos militantes para preguntarlles, creedes e considerades que isto debe transformarse nunha candidatura de cara ao próximo Congreso, sí ou non, e en función deso decidiremos tamén. Usted hablaba antes de un giro o no un giro, porque decía que realmente no había que girar, puesto que la militancia era una militancia de izquierda, pero más allá de esa buena intención, está claro que un trocito de esa izquierda se la ha llevado la nueva formación política AGE, ¿no? A pesar de este nuevo paisaje político que se ha diseñado en esas elecciones autonómicas, ¿usted ve posible que el Partido Socialista siga optando a gobernar solo en Galicia? Eu creo que sí, e que debe aspirar a elo, non? Pero por unha cuestión, mire, a primeira falsedade que se contou con respecto ás últimas eleccións é que o Partido Socialista retrocedeu porque a xente de esquerda se abstivo. É mentira, a xente de esquerda non se abstivo, simplemente atopou outra formación política nunha boa parte. Casi que é peor, non? Nunha boa parte, bueno, non o sei, para os intereses do Partido Socialista é peor, para a democracia probablemente é mellor porque se sigue confiando no sistema e se sigue votando a formacións políticas, que ao final é o máis importante, non? Pero se atopou unha formación política, neste caso que foi AGE, que levou unha boa parte dos votos do Partido Socialista, eso non é ningún segredo e se pode comprobar facilmente, non? Aínda así, eu creo que isto a día de hoxe é circunstancial, é dicir, eu creo que se o Partido Socialista espabila, se fai as cousas ben, se de verdade se renova, se é capaz de construir un proxecto político que entronque coa cidadanía, eu creo que o Partido Socialista segue tendo o seu espacio como primeira forza política da esquerda, porque Galicia non virou de repente ao comunismo, non se volveu de repente hipernacionalista, non, é dicir, eu creo que incluso moitos votantes que votaron a AGE nas últimas eleccións, lles é difícil de entender que Beiras, por exemplo, se negue a condenar os actos de resistencia galega, por exemplo, non? Ou incluso é difícil de entender determinados espectáculos que Beiras protagoniza no Parlamento de Galicia, porque non é ese o tipo de oposición que queren, ou polo menos non é esa formación política na que poden confiar para gobernar mañá este país, que ao final é o que ten que esperar o Partido Socialista, non? Por lo tanto, eu creo que se facemos as cousas ben, estamos a tempo de recuperar ese espacio, non? Ahora ben, se facemos as cousas mal, tamén creo que temos risco de non ter tocado fondo todavía e de seguir todavía perdendo apoios, non? E con respecto á pregunta que me facía, eu creo que sí hai que aspirar a gobernar en solitario, pero por suposto hai que ter claro tamén que o Partido Socialista é un partido democrático que ten que ter capacidade de entendemento coas demais formacións políticas, e se os cidadáns deciden darlles unha capacidade importante de representación no Parlamento de Galicia e en outros ámbitos, pois poder dialogar e poder colaborar con total normalidade. Vamos a abrir, si le parece, y no monopolizo, un turno de pregunta a mis compañeros. Jacinto, comienza. Bueno, he escuchado aquí varios debates de varios aspirantes a suceder a Pachi o perpetuarse con Pachi. Y si tuviera que hacer una comparación, no política, sino marítima, da la sensación de que el PSOE es como un barco en donde no hay un motín, sino varios motines y además no tiene fijado el rumbo. Esto es grave, porque realmente usted ha pedido confianza, es difícil pedir confianza en una situación tan extrema como esa. Ha pedido que hay que empaparse de calle y ha dicho que hay que reinventarse de nuevo. Y la primera pregunta que podía hacerle es ¿en qué mundo han vivido los socialistas? Porque usted apoya como un gran éxito de la democracia los partidos políticos, las formaciones políticas, y yo creo que el primer partido que realmente quiera ganar será lo primero que tiene que cambiar, porque en este momento la sociedad lo que está es desencantada de los partidos de derecha y los partidos de izquierda, como lo demuestra que un partido en el gobierno seguramente mañana mismo volvería a ganar al partido de la oposición, que debería sentirse beneficiado. Sí, eu coincido fundamentalmente, non? Eu creo que o Partido Socialista viviu no mundo real durante moito tempo, é dicir, o Partido Socialista en España pois é o gran artífice do proceso de construción democrática desde a Constitución, en fin, xunto cas aportacións de algúns outros partidos, pero ainda que señan tempos de goberno e en anos de goberno, é evidente que gobernou máis que ningún outro partido e que ademais lle tocou gobernar nos anos 80 nos que o Estado democrático español, coas súas virtudes e cos seus defectos, se foi construindo, non? Por lo tanto, eu creo que sí, que é un partido ademais que a cidadanía lle pode recoñecer grandes avances sociais desde os gobernos de Felipe González hasta os gobernos de Zapatero. Que pasou nos últimos tempos? Concretamente, eu creo que a mesa lle pode poñer data, nos 2 últimos anos de goberno do Partido Socialista en España, non? Bueno, eu creo que pasou algo tamén
similar ao que lle ten pasado a socialdemocracia no conxunto de Europa, que tampouco non é unha cuestión específica do Partido Socialista, non? Que froito dun determinado proceso de construción da Unión Europea, pivotada única e exclusivamente na construción dun mercado común, nun mercado libre, con unha ausencia total ou casi total de institucións democráticas elexidas directamente polos cidadáns, fortes, potentes, e en definitiva incapaz de ir construindo en paralelo o pilar económico e o pilar democrático, o pilar de soberanía popular. Froito deso, o Partido Socialista se rendiu a determinados intereses e a determinadas políticas de mercado impostas desde a Unión Europea, condicionadas en moitas cosas da Unión Europea, e fixo algo que eu creo que é o que os cidadáns non entenden, que é non só aplicar ese tipo de políticas, que ao mellor non tiña moito máis marxe para facer outro tipo de políticas, sino incluso intentar convencernos de que eran as solucións, de que eran as adecuadas e de que incluso esas políticas eran as que entroncaban coa ideoloxía socialista. Eso non foi percibido. O Partido Socialista non pode aparecer ante os cidadáns como o partido que recorta, que rebaixa salarios, que reduce dereitos sociais, porque entón perdes as túas señas de identidade totalmente. Creo que tamén froito diso, ademais da corrupción e ademais de outras moitas cuestións, froito diso tamén é parte da culpa da crise que existe hoxe cos partidos políticos e parte da mala percepción que os cidadáns teñen dos partidos políticos. E, efectivamente, eu creo que, por eso falaba antes da necesidade de ter un partido moito máis democrático, máis áxil, con máis participación da militancia, porque ou ademais de ideolóxicamente, se reestructura orgánicamente o partido ou dificilmente terá capacidade de entronque coa sociedade. Eu sempre poño o mesmo exemplo. Eu creo que os cidadáns, a día de hoxe, en maior ou menor medida, por unha liña ou por outra, pero piden máis capacidade de decisión, de participación e de influir nos asuntos públicos máis aló dunhas eleccións. E isto lle podemos chamar 15M, indignados, ou lle podemos chamar como queiramos. Eso ten o seu reflexo nos militantes do Partido Socialista, que tamén son cidadáns, que viven na rúa, que están en contacto directo co resto da cidadanía, que non milita nun partido político, e tamén queren que o seu partido funcione dese xeito. Por lo tanto, sí que coincido en que hai que facer outro modelo de partido e hai que construir outro xeito de partido político diferente. Outro modelo de partido rompiendo las listas cerradas. Sí, nós, por exemplo, defendemos as listas desbloqueadas para as eleccións municipais, por exemplo, como punto de partida, ou, por exemplo, renunciando ás diputacións provinciais, renunciando a determinados métodos de elección dentro do Partido Socialista e favorecendo as eleccións primarias para a elección non só dos candidatos, sino dos cargos orgánicos do partido. Pero sí, as listas desbloqueadas, por exemplo, é unha proposta que eu creo que máis tarde ou máis temprano chegará porque a cidadanía está pedindo a gritos. Luís, adelante. Por seguir o símil mariñeiro, antes falaba efectivamente de varios motís, seguramente, pero a mí o que me preocupa, e sobre todo porque a xente lle preocupa na rúa, e moitas veces son partícipe de conversacións neste sentido que eu comentar, é onde está o rumbo do PSOE, por falar do barco, de piloto. Dicir, o piloto, hai 2 meses, máis ou menos, se cadra 3, pedía a dimisión do presidente do goberno, 3 meses despois di que está bastante satisfeito, mesmo hoxe decía do pacto co señor co Partido Popular. Entón, eu creo que calquer cidadán que teña, digamos, en fin, unha certa visión do que é a sociedade, a política e a economía, sentirase desconcertado neste momento. Isto por falar do básico. Despois quería preguntarlle o novo socialismo, cara a onde va, porque, por outra banda, eu creo que a xente que hai moita batalla orgánica, moito liderado por solucionar, moita xente que está defendendo literalmente a silla, pero, claro, non sabe a xente nada de que van facer vosedes cos impostos, se os suben ou os baixan, se as becas as quitan ou as poñen, se o modelo de Estado queren federal ou confederal ou deixar todo como está, se o señor Bono di unha cousa e os señores do PSC, ben sei que é outro partido, din outra, en Galicia quen di quen e que di, é dicir, todo isto son tantas incógnitas que se me antoxan absolutamente. Non nos va a dar tiempo a responder a todas ellas, Luis. Por eso, que responda as que priorice, que responda as que realmente estime oportunas, pero creo que son cousas que están na rúa e hai que sacar a colación. Sí, eu efectivamente creo que o Partido Socialista, eu non falaría tanto de motíns, porque ao final, cando que surxen son varias candidaturas, diferentes opcións, hai un proceso de discusión, para mí eu creo que iso é positivo. É certo que isto se traduce moitas veces públicamente como unha debilidade, como unha falta de entendemento, de acordo. Hombre, cando se trata de un año despois, efectivamente... Claro, pero aí está o problema. Claro, que se debata, que se discuta, para min é fantástico, porque eu quero militar nun partido político así. O problema, claro, que levamos adiando un ano a celebración do Congreso, e, por tanto, levamos un ano coas heridas abertas, e un ano ensinando públicamente todas as discusións e todas as discrepancias que hai internamente, cando estes procesos non poden facerse
do día para a noite, pero tampouco deben dilatarse demasiado no tempo, non? Por lo tanto, eu máis que de motíns, que eu creo que simplemente un exercicio de democracia, sí falaría, e a mí sí que me preocupa, con o que decía do rumbo, non? Porque eu creo que sí que o Partido Socialista, bueno, ten o rumbo neste momento errático, podemos decir así, non? Ou que directamente está esperando, e a militancia está esperando, incluso, igual é moi pretencioso dicilo, pero creo que tamén a sociedade está esperando que fixe unha liña, que fixe un proxecto e que, ademais do Partido Popular que está gobernando, podan ter unha alternativa, podan ter un proxecto político diferente con que poder comparar, poder decidir unhas eleccións, non? Porque creo que eso a día de hoxe evidentemente falla, non? Por onde ten que tirar? Bueno, eu teño as miñas opinións, non? Por exemplo, eu creo que sí é importante facer unha reforma fiscal neste país. Por certo, a reforma fiscal que Rubalcaba planteaba hai uns meses, a mí me parece interesante, claro, pero volvemos ao de antes, é unha pena que eso non se tivese feito cando estábamos gobernando, pero aínda así ese proxecto eu creo que é interesante, unha reforma fiscal que diga que dunha vez por todas neste país, sin rasgarnos as vestiduras, pero hai que equilibrar dunha vez por todas o esforzo fiscal que facemos os traballadores e que fan as grandes fortunas deste país, que lonxe de terse igualado ou terse equiparado, se ten distanciado e se ten todavía aumentado nos últimos tempos, non? Bueno, pois eu creo que eso é obvio que hai que facer. Sobre o modelo de Estado, eu creo que España non é un país que se poda gobernar cunha visión puramente centralista, non? Todas as experiencias que teñemos deste tipo teñen fracasado, non? É certo que o Estado autonómico ten determinadas, bueno, eivas e cousas que se poden mellorar, pero é certo que nos ten propiciado a época de maior estabilidade política tamén nos últimos tempos. Non sei se hai que chamar Estado federal ou como lle queramos chamar, eu non teño ningún medo a chamarlle Estado federal, o Partido Socialista non debería ter ningún medo porque ten unha executiva federal, un comité federal, é unha federación de partidos según os seus estatutos, o PSDG é unha federación do Partido Socialista, pero bueno, o que sí teño claro que ten que ser un Estado descentralizado, non? Máis eficiente, sí, cunha reforma da administración clara tamén, a que plantexa o Partido Popular, eu creo que non, o decía antes, eu creo que hai que suprimir as diputacións provinciais, creo que hai organismos autonómicos duplicados que tamén se poden suprimir, creo que, bueno, se pode funcionar máis axilmente, pero en todo caso potenciando os concellos, por exemplo, conservando os gobernos autonómicos, que tamén deberán descentralizar poder e competencias hacia os ámbitos municipais. Bueno, eu creo que eso se pode facer. As bolsas de estudios, por suposto que estamos a favor e que o Partido Socialista non pode ser quen recorta as bolsas de estudios, eso non o fixo, por exemplo, non cando gobernaba. Bueno, eu creo que eses aspectos todos deben ser tocados, pero por riba do que eu pense, haberá uns militantes que o día que podan decidir nun congreso ou nunhas eleccións primarias terán que decidir cal é o rumbo que o Partido Socialista adopta, con que candidato, con que proposta política, e a partir de aí navegar nese rumbo, non? Ana, adelante. Tendo en conta a súa procedencia e o que está ocorrindo co sector naval e a reunión que hai mañan con Joaquín Almunia, por que cree que pasa isto co TASLIX e que garantiza que non poida volver a pasar? Bueno, eu creo que o que garantizaría que isto non pasase, ou polo menos si pasa, que pasase co acordo dos cidadáns, sería algo tan amplio e tan laborioso e, en fin, que levaría tanto tempo como é ter unha Unión Europea diferente, non? É dicir, ter unha Unión Europea na que haxa un Parlamento que seña votado polos cidadáns, como é votado a día de hoxe, pero que ese Parlamento teña como un Parlamento nacional capacidade real de legislar, capacidade real incluso de poder condicionar a acción do goberno, que sería a Comisión Europea, non? En definitiva, unha Unión Europea que se aproxime cada vez máis a unha federación de Estados, máis aló do que a día de hoxe, que é un mercado libre, único e, bueno, pois un certo lobby de poder entre Estados que xogan as súas cartas, non? Eu creo que iso que pasa co TASLIX, non? Co TASLIX, eu creo que, bueno, por unha parte, é evidente, eu creo, non? Que se non facemos demagoxia, que si se produciu unha vulneración das reglas de xogo, que determinados poderes económicos, no caso de Galicia fundamentalmente as antigas caixas de aforros, xogaron un tanto perniciosamente co TASLIX, pero eu creo que sí se ten producido un trato discriminatorio a España e a Galicia neste sentido, non? Porque se nos di a veces, bueno, o comisario simplemente ten que actuar, neste caso Joaquín Almunia, ten que actuar de acordo coas reglas da Unión Europea. É certo, eso ten que ser así, non? Pero claro, na Unión Europea levamos visto moitísimos casos nos que as reglas son as que son,
pero cabe a negociación tamén entre Estados e cabe a negociación para chegar a un acordo. Eu creo que eu eso que lle pido a Joaquín Almunia e o que lle pido a calquera persona que me represente na Comisión Europea. Por certo, é certo que Joaquín Almunia é un comisario europeo, pero é certo que os comisarios se reparten por cuotas de Estados e por cuotas territoriais tamén, non? É certo que os comisarios alemáns, por exemplo, teñen claro a que Estado representan cando están na Comisión Europea ou cando participan en outros ámbitos da propia Unión, non? Bueno, pois eu o que pido é iso, non? Que haxa capacidade de negociación. E o decía vostede, eu efectivamente veño dun concello como é o Concello de Fene, que está marcado totalmente pola construcción naval e pola crise do sector naval desde hai moito tempo, e recordo algo que se fixo e se fixo ben no ano 2004, non? Cando Zapatero chega ao goberno no ano 2004, se descubren aquelas axudas ilegais que os gobernos de Aznar lle deran a antiga empresa pública naval, a IZAR, que se chamaba daquela, e se descubre a sanción da Unión Europea que se traducía en ter que privatizar todos os hosteleiros públicos e civís do grupo IZAR, non? Fene entre eles, non? E aquilo parecía inamovible e parecía unha decisión absolutamente imposible de condicionar, non? Bueno, houve un esforzo moi importante de negociación, de presión cidadá tamén por parte de Ferrolterra e de Galicia. Houve unha negociación do Goberno de España, de Zapatero e de Solbes daquela coa propia Unión Europea, Joaquín Almunia xa andaba por ali tamén, e ao final se conseguiu que dous hosteleiros civís, como era Puerto Real e como era Astano en Fene, non foran privatizados, non foran pechados e quedasen dentro da nova empresa pública que é Navantia, non? Quero dicir, o digo como precedente para saber que as negociacións son posibles, non? E eu o que lle pido a Almunia é que teña esa capacidade de negociación, que sabendo que se produciron determinadas vulneracións, que non acate e asuma como algo irremediable o que nos anunciou outro día, sino que teña a capacidade de presionar aos seus colegas europeos para poder chegar a un acordo e un entendemento e que escoita este país. Veremos mañana a ver que pasa, si son capaces de negociar un poquito. Alfonso, adelante. Ben, eu volvendo ao PSOE queríalle preguntar das dúas persoas que explicitaron a súa intención de presentarse, de quen se sente máis próximo, de Gómez Besteiro ou do alcalde da illa? Pois a verdade é que isto é como cando un lle preguntan se quere máis a seu pai ou a súa nai, non? Porque realmente a José Ramón Gómez Besteiro coñezo de hai moitísimos anos e teño unha moi boa relación con el, además que é unha persona que está facendo un traballo fantástico na Diputación de Lugo, e a Manuel Vázquez, o alcalde da illa, fomos alcaldes, coincidimos como alcaldes durante certo tempo e tamén lle teño un aprecio importante, non? Por tanto, bueno, ideolóxicamente en todo caso, tanto nun caso como noutro, que sería, supoño, polo que me pregunta e non polas miñas afectividades persoais, ideolóxicamente, bueno, eu quero coñecer tamén máis a fondo o proxecto que presentan, saber o que opinan pois, de cuestións como as que se nos preguntaban antes, pero de calquera outras cuestións que estamos falando nesta mesa, que opinan, que queren facer co modelo de Estado, que queren facer coa reforma ou non reforma fiscal, que queren facer co laicismo, que queren facer con moitísimas cuestións que están en riba da mesa, que o Partido Socialista ten que discutir, e a partir de aí, polo tanto, bueno, pois, poderei decir si ideolóxicamente o noso proxecto está máis próximo dun ou do outro, pero a día de hoxe todavía non se chegou a ese nivel de concreción. Sí, vostede cree que haberá máis candidatos, aparte de Pachi, que xa decía antes que, bueno, que se move un pouco nun terreno de incertidume, non? Eu creo, a ver, é difícil de saber, evidentemente, non? Pero a min, se hoxe se me fai apostar, sin apostar nada, eu creo que o natural sería que houvese máis candidatos, sí. O que non están claro tampouco son as reglas do xogo, non? É dicir... Non, por suposto, ninguén sabe... Non están claras as reglas do xogo por unha cuestión. Primeiro, porque non se sabe se vai haber eleccións primarias ou non, porque iso o saberemos despois do día 13, non? Se non hai eleccións primarias, bueno, houve un regulamento do Congreso que se aprobou no Comité Nacional do Partido para ese Congreso de setembro, pero claro, nese regulamento iban as primarias, se supón que se as primarias non se celebran, ese regulamento tampouco valería, habería que aprobar un regulamento novo, co cal, non, estamos nunha situación de incertidume xurídica, se lle queremos chamar así, de inseguridade xurídica, que non nos permite saber a ciencia cierta con que regla se vai celebrar o próximo Congreso. María. Si, aínda que sei que non lle gusta falar de motíns, eu vou a falar de plataformas. Vostede portavoz dunha, que é a cuarta, que aparece, xurde desde as últimas eleccións, desde a derrota electoral das autonómicas. Vostede non cree que hai demasiada dispersión no discurso nestes momentos do PSDG e vai a ser difícil solidificar un só discurso no próximo Congreso? Cree que iso é a solución, pasar por un Congreso?
ou vai a quedar sempre aí ferida aberta e xente, evidentemente, que teña capacidade de propoñer as súas propias opcións posteriormente? Pois depende. E depende do seguinte, non? Non debería ser así, non debería ser así, porque é certo que hai diferentes plataformas con diferentes sensibilidades, pero tamén é certo que iso é signo de identidade do Partido Socialista desde a súa constitución. O Partido Socialista nunca foi, precisamente pola súa amplitude, nunca foi un Partido Socialista homoxéneo, non? O Partido Socialista colleu xente como Paco Vázquez e como Alfonso Guerra, ou, en fin, o Zapatero, ou calquera que nos podamos imaginar, non? Polo tanto, eu creo que dependerá de como se peche ese congreso, non? E aí temos unha experiencia. O último Congreso Nacional se pechou mal, se pechou absolutamente mal, do peor xeito posible, non? Que foi que houve dúas candidaturas, unha candidatura acadou o 51-52% dos votos dos delegados nese congreso, a outra candidatura acadou o 40 e pico %. Curiosamente, en voto nas asambleas era ao revés, a candidatura que perdeu o congreso tiña máis votos de militantes e a que gañou tiña menos votos de militantes. Pero, bueno, en fin, isto tamén pasa nas eleccións ás veces coa representación parlamentaria. E se pechou mal, por qué? Porque un candidato gañou, conformou unha executiva, unha dirección do partido única e exclusivamente coa xente que o apoiara e decidiu deixar a marxe a metade do partido. Eso non pode pasar en Galicia. É un risco que pode pasar, evidentemente. Claro que sí, por eso digo que todo dependerá como se peche ese congreso. Si que engaña, que nos entendemos que ten que ser así, si que engaña ten a capacidade de entender que aínda gañando este é un partido plural e que, polo tanto, a dirección, os acordos e a liña política que siga o partido ten que representar a esa pluralidade do partido, o Partido Socialista sairá fortalecido. E hai un exemplo tamén precedente claro, que foi o Congreso do ano 2000-2001, cando Zapatero gañou. Recordamos aquel Congreso que se presentaba Zapatero, Bono, Rosa Díez e Matilde Fernández, non? Pero non chegaron xa, Zapatero, Rosa Díez non chegara a ter xa despois os abais. Sí, bueno, digo, pero eran precandidatos, non? Zapatero gañou por 6 votos, creo recordar, 7 votos aquel Congreso, é dicir, unha victoria pola mínima, pero tivo a capacidade de integrar outro sector. Bono foi ministro, foi presidente das Cortes, ninguén, cando saiu daquel Congreso Federal, se acordou de quen lle votara un, quen lle votara outro, porque o partido saiu unido. Bueno, eso se pode facer así, ou, insisto, se pode facer como se fixo en Galicia no último Congreso, e, polo tanto, tamén chegamos á situación na que chegamos, eu creo que electoralmente, en parte, bueno, froito desa situación. Ou seja, que non houve integración nos últimos congresos en Galicia. Eu creo que é evidente que non, ninguna. Bien, señor Puentes. Voy a hacer una pregunta nada más. Como usted no se ha decidido todavía si va a presentarse o no presentarse, está condicionado por lo que ocurre en el futuro, y contestando una compañera o un compañero, no sé si no se inclina ni por papá ni por mamá, en el caso de que definitivamente no se presentase y tuviese que formar parte de alguna lista, ¿con cuál iría? Pois mire, primeiro, non sei se iría nin siquiera nin ninguna lista. E en segundo lugar, eu creo que si se producise algún proceso de integración, que evidentemente unha das posibilidades que sempre teñen que estar abertas para calquera opción política, eu creo que, bueno, pois dependería evidentemente do programa ideolóxico que se chegase, ou do acordo ideolóxico que se chegase cos postulados que o novo socialismo galego está defendendo, non? Un compañeiro seu, Xaquín Fernández Leiceaga, dixo aquí mesmo que se sentía máis próximo ao Besteiro, non? Bueno, eu decía un momento que non sabía... Que sobre todo se sentía máis lejos de Camaño, ¿no? Bueno, a mí preguntouse por Manuel Vázquez e por José Ramón Gómez Besteiro, si me pregunta... Porque son los candidatos, claro. Si me pregunta por outros compañeros, seguro que lle diré que me podo sentir máis cercano a José Ramón Gómez Besteiro que a algún outro compañeiro, non? Pero bueno, en todo caso, insisto, non é unha cuestión de afectividades, sino que sería unha cuestión política, non? Si nós creemos que ideolóxicamente o partido ten que asumir unha serie de compromisos, ten que construir un proxecto político que pivote nunha serie de ingredientes como os que estábamos falando, pois evidentemente dependerá, se hai algunha candidatura coa que eso se poda negociar, pero ya debería se pode chegar a un entendemento, ¿no? Digo, porque poder facelo, estamos ya en tiempo de descuento, ¿no? Depende cando señor Congreso. Usted insiste que no será o señor Besteiro xa septiembre. falou, xa teñen falado ata onde sei, xa falaron algo. De integración, non, cero. Non entraron se cadra en letra miúda, pero algo xa falaron. Mire, co señor Besteiro, desde que é candidato, creo que tiven 3 conversas e en ninguna se falou sobre posibles acordos ni sobre posibles entendementos, en ninguna. Bueno, pues esperamos entonces la decisión primero del Comité Federal para saber si hay primarias o no hay primarias. Esperaremos a semana que ven y a partir de ahí evidentemente será un momento importante porque será tanto como decidir si o que se aprobou no Comité Nacional pode ir adiante ou non pode ir adiante. En ese caso se decidirá usted? Bueno, a partir de aí evidentemente co escenario aberto e clarificado nos teremos que adoptar unha decisión e evidentemente unha das posibilidades claras é que o Novo Socialismo Galego presente candidatura a ese Congreso. Muy bien, bueno, pues esperamos y nada, nos da un toque para contarnos.
Cando vostedes queiran, estou a súa disposición. Muy bien, muchísimas gracias y muy Gracias a buenas vos. noches. Buenas noches. Hacemos una pequeña pausa de 2 minutos y volvemos con el resto de la actualidad del día. Hasta ahora.